Pues unha vez máis un placer poder estar, sobre todo porque creo que despois da pandemia e de todo este ano que estivemos vivindo, pues volver a eventos deste tipo que estábamos desexando, pues é un placer, como digo, e sobre todo cando se está a recoñecer pues a unha sociedade que por unha parte sente anónima, pero tamén sente coñecida, pues se recoñeza o traballo que realiza no día a día, e estes premios pues é o sentido que teñen de estar a recoñecer a sociedade galega, aos diferentes colectivos e nun amplio espectro da nosa sociedade. Por lo tanto, é sempre un placer pues este tipo de eventos nos que o Correo Galego pues unha vez máis responde e que xa son parte da nosa cidade e sobre todo do noso día a día. Bueno, como digo, que ao final a sociedade a que nos marca o día a día e o ritmo, e desde logo que a sociedade se este recoñecendo un traballo que realiza en diferentes aspectos que moitas veces non son coñecidos e que o faga a través dos medios de prensa, pois eu creo que esa labor que tedes é moi importante. Máis salado que a información que se pode estar trasladando no día a día, creo que eventos deste tipo que resaltan pois o que é o carácter da nosa sociedade son importantes, sobre todo para xente como nós que nos dedicamos á política e que estamos tratando de levar as políticas pois a nosa sociedade no día a día. Por lo tanto, é un placer para nós, como sempre, poder estar aquí e que esteades vos. Bueno, como sempre, que creo que ser precavidos, porque aínda estamos nunha situación difícil, creo que temos que aprender a convivir con esta nova realidade. A pandemia é pasado, pero sigue estando aí o virus, e, polo tanto, aínda que agora o ritmo de vacinación sea moi elevado, e Galicia foi un exemplo nese sentido, e creo que si España foi un exemplo a nivel mundial, pois Galicia máis se cadra. Ese 90% que temos alcanzado de vacinación é un éxito de toda a sociedade, de todo o que cada unha das comunidades autónomas e do goberno de España, e polo tanto agora temos que aprender a convivir pois con esta nova realidade e deixar que vayan pasando os meses tamén tendo pois esa precaución destes meses, sobre todo, e vendo como se está a desenvolver en Europa pois o que son os contagios. Bueno, eu que me pillou a pandemia sendo alcalde, aínda non como delegado do goberno, o vivir en primeira persoa a importancia e a importante labor que se estivo facendo a nivel administrativo, pero desde logo por parte dos sanitarios, por parte das forzas e corpos de seguridade, por parte de protección civil, por parte dos sanitarios, creo que foron clave e siguen a ser clave no que o desenvolvemento destas possemanas. Por lo tanto, eu creo que hai que agradecerlles, estaremos sempre agradecidos e hai que axudarlles tamén no día a día, e por iso sempre facemos unha chamada de atención de que a xente se siga protexendo, porque eles o esforzo o están a facer e o siguen a facer, e desde logo é a mínima resposta que lle podemos dar como sociedade.